punto 8, que é a moción do Grupo Socialista para solicitar a urxente creación dunha liña de axudas económicas para as asociacións de comercio local da provincia de Ourense. Ten a palabra a señora Lama, Grupo Socialista, cando queira. Moitas gracias, presidente. Bos días de novo a todas e a todos. Moción para solicitar a urxente creación dunha liña de axudas económicas para as asociacións de comercio local da provincia de Ourense. A figura das asociacións de comercio local, e máis concretamente a dos centros comerciais abertos, converteuse nos últimos anos nun formato comercial indispensable para a modernización e revitalización dos espacios comerciais, provocando impactos positivos de carácter económico, social e urbano. Este formato de cooperación entre comerciantes é un potente dinamizador do comercio local de proximidade, sendo especialmente necesaria a súa existencia en momentos nos que este sector atravesa situacións difíciles como as que vivimos na actualidade por mor da pandemia do COVID-19. Entre as funcións dos centros comerciais abertos podremos destacar a realización de negociacións e acordos suscritos con administracións públicas para a posta en marcha de fórmulas de funcionamento con órganos de xestión público, privadas e os acordos con proveedores ou con entidades financeiras. Posta en marcha de campañas de promoción conxuntas de animación comercial, de publicidade a través dos medios de comunicación, prestación de servicios xerais como asesoramento xeral a todos os seus asociados naqueles intereses que lles sexan propios, impulso da existencia, calidade e posta en práctica dun manual de imaxe identificativa dos centros comerciais abertos, identificación dos establecementos asociados, existencia de portal web ou fórmulas de venda en liña. Queda, polo tanto, demostrada a función dinamizadora e social que estes centros comerciais abertos realizan, permitindo que os comercios tradicionais urbanos poidan competir en similares condicións aos das grandes superficies, oxigenando o comercio local e enchendo de vida as rúas dos nosos espacios urbanos. Define tamén a Lei 13/2010 de 17 de decembro de Comercio Interior de Galicia, concretamente no artigo 24, os centros comerciais abertos como: son centros comerciais abertos aquelas agrupacións de establecementos comerciais legalmente constituídas, representativas do pequeno comercio ou comercio tradicional, situados nas rúas dun determinado entorno urbano delimitado e con tradición comercial, que ofrecen unha imaxe e estrategia unitaria da oferta global e se rexen por criterios de xestión integral ou de conxunto, no ofrecemento de servicios comuns, a creación de servicios colectivos ou a celebración de actividades, comunicacións e campañas de promoción. A Administración autonómica impulsará e potenciará a creación e mantemento dos centros comerciais abertos colaborando coa correspondente Administración local. Para dar cumprimento a este punto número 2, a Xunta de Galicia convoca anualmente a través da Dirección Xeral de Comercio unha liña de axudas en réximen de concurrencia competitiva para a dinamización expresamente dos centros comerciais abertos localizados na nosa comunidade autónoma. A provincia de Ourense conta con diversas e diferentes asociacións de comerciantes en Celanova e Xinzo de Limia en forma de asociacións, en Verín, Ribadavia, Carballiño e o Barco de Valdeorras en forma de centros comerciais abertos. A súa vez, a cidade de Ourense conta con 3: Ourense Centro, Ourense Norte, Couto Centro. Estas organizacións están compostas polos seus propios asociados que son coñecedores de primeira man e sobre o territorio das necesidades do noso comercio local. Son unha peza clave no referente á prestación de servicios locais e de proximidade e para a creación de emprego. Cada unha destas asociacións coñece as necesidades do seu concello, dos seus clientes e, polo tanto, tamén de como promocionarse na súa contorna máis inmediata para acadar os seus obxectivos. Nos últimos anos, moitas destas asociacións presentarían diferentes proxectos diante da Diputación Provincial e non tiveron acceso ás axudas solicitadas, a pesar de ser un elemento nuclear para a dinamización das vilas e localidades da provincia. Durante a pandemia, tiveron que acudir a fórmulas de crédito para poder subsistir. En moitos casos, son os concellos e as restantes entidades locais, cos seus escasos recursos, os que teñen colaborado e así o seguirán facendo en campañas de fomento do consumo e de promoción, porque como administración máis próxima saben que forman parte da cadea económica e social do seu territorio. As axudas a estes sectores económicos especialmente afectados pola situación económica do último ano e medio son agora máis perentorias que nunca. Estas axudas deben ser impulsadas dunha forma proactiva
como políticas de fomento da competitividade do comercio urbano e de loita contra o desemprego. E a Diputación de Ourense, como Concello de Concellos, debe ser quen asilice e preste estas axudas a todos os interesados e interesadas da nosa provincia en condicións de transparencia, igualdade e equidade. Por todo exposto, as propostas de acordo que presenta o Grupo Socialista son as seguintes: creación dunha liña de axudas de concurrencia competitiva con criterios obxectivos e igualitarios para o reparto, con carácter de urxencia, a través dunha modificación de crédito de 500.000 euros para este ano 21 e que se manteña en vindeiros exercicios para que subvencionen campañas de marketing digital e venda en liña, de fidelización e dinamización e para gastos correntes e de xestión das asociacións de comerciantes e centros comerciais abertos, se entende. Segundo, a creación do Plan Estratégico do Comercio de Ourense en colaboración coas asociacións de comerciantes e centros comerciais abertos da provincia para o desenvolvemento de accións colectivas de promoción comercial que permitan mellorar a competitividade e impulsar a modernización do sector comercial e de establecementos de venda directa. De momento nada máis e moitas gracias. Grazas. Intervencións, señora Lama, cando queira. Moitas grazas, señor presidente. Vou a ser moi rápida porque só vou a decir unha cousa. Esta moción me parece unha tomadura de pelo porque me parece increíble que se pida axudas económicas para estas asociacións, que é moi lícito, e que as pida o partido que ten denunciadas a estas propias persoas, porque estas asociacións as conforman autónomos e pymes desta provincia que teñen denunciadas as axudas recibidas por esta Diputación a día de hoxe nos xulgados. Por lo tanto, me parece unha tomadura de pelo, non me parece serio. O que sí me parece que vostedes veñan a traer esta moción e xa teñan a nota de prensa no forno preparada para en canto eu acabe de falar e os compañeiros do Partido Popular acaben de seu turno de palabra para que saquen xa esa nota de prensa ca foto de rigor para decir que somos lo peorcito desta provincia. Non, o peorcito desta provincia é denunciar as axudas destas persoas e despois ter a cara de vir aquí a traer esta moción para pedir axudas económicas para as persoas que conforman estas asociacións. Esa é a realidade. Nada máis e moitas grazas. Señor Caride, ten a palabra, sí. No, lo dejo para el segundo turno. Para o segundo turno. Moi ben, entón, BNG, señor Varela. Sí, pois eu tamén vou a ser moi breve. A verdade é que todas as axudas que se podan tramitar sexan benvidas. Os datos tanto de xeración de empresas como, neste caso desgraciadamente de destrucción de empresas como de destrucción de postos de autónomo nesta provincia nos últimos anos, xa non con esta crise sino anteriormente, pois eran bastante clarificadores da situación cara onde imos, que viña acompasada ca situación demográfica da provincia, por suposto. E, polo tanto, calquera liña de axudas que se plantexe, pois, dentro do BNG entendemos que é positiva e, por suposto, nesa liña de que sexan equitativas, nun sistema claro e permeable de poder analizar cal é o seu reparto e para que fin son empregados. Polo tanto, nesta liña vamos a respaldar esta proposta que nos trae hoxe o Partido Socialista porque tampouco entendemos que sexa o debate outro máis que se concordamos ou non ca necesidade destas axudas e que sexan distribuídas da forma que aquí se plantexa. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Democracia Orensana. Armando, cando queiras. Gracias, presidente. Bueno, a nós, digamos, por principio, somos partidarios da mínima intervención dos poderes públicos na economía, salvo condicións moi excepcionais, como foron, por exemplo, pois a situación do COVID, non? É sabido que, no caso concreto do Concello de Ourense, o Concello deu as maiores axudas a autónomos de toda España, según nos constan os datos, en situacións puntuais, catastróficas, que así que podríamos decir, en circunstancias que poñan en risco
a dignidade na vida das persoas, sean comerciantes ou non, pois ten que intervenir pois o Estado, como solo dicirse, como xa fixemos no Concello, como tamén xa dixen na Comisión. Naquel momento formaba parte da Xunta do Goberno cando se deron as axudas da Diputación aos autónomos do rural, e aí estamos. Outra cousa son xa axudas, digamos máis institucionalizadas e máis permanentes. É claro que o comercio sufre unha crisis. O comercio, como se leva entendido ou como se leva entendido nas últimas décadas, está sufrindo unha crisis forte, pois por todo o que ten que ver co digital. Entonces, seguramente, pois fai falta algún tipo de axuda que non vai ser, digamos, a solución a longo plazo, desde logo, pero sí para axudar o comercio durante os próximos anos, mentras se reaxustan a maneira de interaccionar económicamente os mercados, absorbendo pois esas novedades que ten o comercio online. Entonces, bueno, así en abstracto, pois sí que entendemos que vai facer falta unha axuda das institucións ao comercio. O que pasa é que nos parece que estas propostas do PSOE son demasiado vagas e demasiado abstractas. Por exemplo, fala da creación dunha liña de axudas de concorrencia competitiva con criterios obxectivos e igualitarios. Sí, pero, claro, con criterios obxectivos e igualitarios. Quen lle pon o cascabel ao gato? Quen é o que dice cuáles son eses criterios obxectivos e igualitarios? Porque, claro, seguramente se definise con un pouco máis de precisión o que se entende por eso, pois é onde podía empezar a discutirse, non? Logo fala dunha modificación de crédito de 500.000 euros, e dá unha cifra moi concreta que non conocemos moi ben cual é a xustificación, si esa cifra é necesaria, si é suficiente, si é arbitraria, si se puxo un pouco, pois non podemos, non quero dicir que non sepan, que o PSOE non sepa porque a puxo, pero non está xustificado, polo menos na moción, cual é a xustificación desa cifra. E logo tamén temos dúdas acerca de que a solución sexa a creación dun plan estratégico de comercio. Xa sabemos cual é o grado de eficacia desta clase de medidas, sobre todo nun entorno como é o entorno comercial, o entorno empresarial, que ten unhas dinámicas de tempo real moi particulares na economía de mercado na que nos movemos. Entonces, coincidindo coa necesidade de que o comercio vai necesitar axudas da administración a corto e medio plazo, non van a ser a solución a largo plazo, desde logo, porque a sociedade está cambiando, o mundo está cambiando, e hai que botar unha man para que os comerciantes, eses sectores, se vayan readaptando, como pasou noutros momentos da historia. Desapareceron os ferradores de cabalos, desapareceron os que facían cestos, lóxicamente desapareceron os taxidermistas. Eu lembro-me nos anos 70, non sei se vostedes lembran, que encima de cada televisor había unha águila disecada ou un zorro, non? Había un mercado de taxidermistas. Eu, que daquelas tiña 15 ou 16 anos, pois estaba en certos movimentos ecolóxicos pedindo aquilo das protección das especies, e moita xente dicíame: e de que van vivir os taxidermistas? Claro, quer dicir que pois pasou o que pasou, aquelas especies protexéronse e os taxidermistas tuveron que ir pouco a pouco buscándose outros traballos. Entonces, é por poñer un exemplo concreto que se me veu a cabeza da miña adolescencia, non? Entonces, vámonos a esteñer, porque, lóxicamente, non podemos ir en contra de pensar que o comercio vai necesitar axudas para adaptarse, xa non digo para sobrevivir como tal, porque para sobrevivir a longo plazo, cos esquemas actuais non se poden poñer portas ao campo. O que pasa é que, claro, para ser eficaces deberían ser un poquinho máis concretas estas propostas, e por eso, de momento, vamos a optar pola abstención. Gracias. Grazas. Grupo Popular, señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Saudable día, distinguidas señoras e señores de toda a miña máxima consideración. A verdade, que ironía, que paradoxa, señora Lama. Acaba de ler, vostede acaba de apuntar, ademais vendo o argumentario,
o seguinte: durante a pandemia as asociacións tiveron que recorrer a fórmulas de crédito para poder subsistir. Pero mentras o Partido Socialista recorría e xudicializaba as axudas da Diputación aos autónomos e profesionais do comercio. Que paradoxo, isto dá para titular, E non se ruboriza, sí señor, só se ruborizan cando dien a verdad. Son as 12:03. Os titulares dos xornais do 1 de agosto do 2020 din o seguinte, e valen para hoxe, para esta misma hora e do ano 21. El PSOE lleva al juzgado las ayudas que la Diputación dio a 4.425 autónomos. Está aquí. Y estos vienen a pedir ahora 500.000 euros. Cando judicializaron e recorreron 4 millóns de euros. Oiga, os que nos estén vendo dirán, eso é imposible. Non, pois é verdade, Non é un invento do Partido Popular, nin meu. Señores socialistas, vostedes manteñen o recurso das subvencións xa pagadas pola Diputación e cobradas polos autónomos e moitos profesionales do comercio da provincia, ca única intención, de que devolvan o diñeiro cobrado. Claro que sí, e agora teñen a ocurrencia, non vou a dicir desfachatez, vamos a levar o pleno tranquilo, teñen a ocurrencia de solicitar 500.000 euros cando están en xogo 4 millóns de euros. A verdade é que isto parece unha broma de mal gusto, pero non é ninguna broma porque están xogando con máis de 4.000 familias da provincia de Ourense. Señores socialistas, 5 pasos para unha boa confesión: o examen de conciencia, a dor dos pecados, aprendizaxe polo castigo, hai que cumplir a penitencia, e propósito de emenda. Propósito de emenda que é ter vontade para non repetir os pecados. E vostedes cargan cun pecado de emenda moi grande: ter recorridas as subvencións xa pagadas aos autónomos e aos profesionales do comercio por valor de 4 millóns, e vostedes agora piden e solicitan un fondo de 500.000 euros. Iso aquí é unha rebaixa progresista? Pode ser que sea unha rebaixa progresista. Este propósito de emenda, señora Lama e señores do Grupo Socialista, nos traen hoxe unha iniciativa que máis parece unha emenda socialista de auténtico oportunismo para inhibir o pecado e quedar ben. A Diputación de Ourense estivo, está e estará ao carón dos colectivos que o peor o están pasando debido á pandemia. Son vostedes coñecedores, señora Lama e señores socialistas, de que esta Diputación participou xa no bono turístico con 150.000 euros nun fondo común ca Xunta de Galicia, que aportou 2 millóns xunto ca Diputación de Coruña? As outras diputacións progresistas non o fixeron, non sei por qué, tampouco nos vamos a meter, bastante temos con nos mesmos. Son vostedes coñecedores, señores socialistas e señora Lama, ou saben que esta Diputación está dedicando o 1% do seu presuposto nun fondo común ca Xunta para hostelería e sector turístico, tamén moi castigado? Por a contra, canto lle dedicou o Goberno de España aos concellos e ás diputacións? Porque se lle dedicara diñeiro e fondos aos concellos e ás diputacións, seguro que as diputacións e os concellos tamén terían máis fondos para darlle aos comercios, para aportar aos comercios. As administracións públicas, efectivamente, deben colaborar, deben e teñen que cooperar, cada unha dende as súas competencias e da súa capacidade, para axudar dos momentos difíciles a todos estes colectivos, tamén os profesionales do comercio. Así o ten feito a Diputación e a Xunta, dende o primer momento, tratando de dar a máxima cobertura ás necesidades que, efectivamente, son moitos e non se nos escapa. No caso do comercio, dende a Xunta concederonse incentivos para que pudesen adaptar as súas instalacións aos protocolos de seguridade, activáronse axudas para impulsar a digitalización, activáronse préstamos para chegar liquidez, organizáronse formación e presentouse asesoramento a través do IGAPE Responde en colaboración ca Federación Galega de Comercio, e activáronse 86 con 2 millóns nun primer plan e 75 nun segundo, en total 160 millóns para autónomos, microempresas e hosteleiros.
Eu espero que na segunda intervención recoñeza, señora Lama, xa que é vostede a encargada de defender esta moción ou de argumentala, as axudas que a Diputación xa ten comprometidas co comercio local e lle fixo ao comercio local. Se non é así, direi a seu. Pero que non recoñeza que esta Diputación o que ten aportado xa ao comercio local, pois me parece verdadeiramente endeble, ou consideraría endeble, o seu argumento e a súa iniciativa que nos trae aquí. Por certo, 23 de xullo do 2020, solicitamos, e o Grupo Socialista, á Diputación de Ourense un plan de 16 millóns para autónomos e PEMES, vendo que moitos comercios son pequenas empresas, agora baixaron de 16 millóns a 500.000. Dende logo, esa rebaixada progresista de Salón e Caviar, recordándonos que temos que aportar 500.000 euros, cando teñen recorrido 4 millóns de euros, me parece unha broma de mal gusto, e repito, cando está polo medio 4.000 familias, que verdadeiramente os teñen co corazón nun puño, e algúns deles xa lle pediron explicacións a varios dos diputados que están aquí. Vostede o sabe moi ben, señora Lama, que non entenden como, habendo cobrado todos os autónomos que solicitaron as prestacións, todos, vostede inda di, porque o dixo, non hoxe, pero o ten dito, que tiñan información privilexiada ou que había irregularidades, sospeitas de irregularidades. Pois si cobraron todos. En que neuronas colle ese razoramento? Si cobraron todos, malamente poderon aproveitar o determinados privilexios ou as irregularidades que vostedes sospeitan. Por lo tanto, non dirixa unha vez máis o seu argumentario por aí, porque xa non cola. O único que cola é que vostedes teñen que sacar de unha vez para deixar aos autónomos e ás pequenas empresas en paz ese recurso que teñen e que está judicializado, porque teñen, digo e repito, co corazón nun puño a esos profesionales, máis de 4.000 familias. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista, doña Elvira Lama. Moitas gracias, presidente. Señora Lama, señores diputados e diputadas, cada grupo nesta institución pide o que considera oportuno para os veciños e veciños desta provincia. Cada quen saberá para quen pide. Dito isto, non vou a ser eu quen entre o trapo de discutir neste foro o que xa está manido e discutido, as axudas en cuanto a importes nin en cuanto a beneficiarios. Falaba vostede, señor Rosendo, de pecados, fáganse mirar os pecados capitales. Polo que respecta ás axudas aos concellos, pregunta que axudas recibimos os concellos por parte do Goberno do Estado. E eu lle respondo, que axudas recibimos os concellos por parte da Xunta de Galicia? Axudas directas. Mire, coincidirán conmigo que no contexto económico no que nos atopamos, a maioría do comercio desta provincia que permanece aberto pasa por momentos de grande dificultade e incertidume, coa baixada definitiva de persianas en moitos deles, abocados ao peche despois de ano e medio de non poder afrontar as perdas nin saber como reflotar os seus negocios. Vanme permitir que lle relate, por si non coñecen o sector de primeira man, que abrir as portas dun local comercial pode custar máis ou menos segundo donde este radicado ese comercio. Moitos factores, sí, porque pode ser un local en propiedade ou pode ser un local en réximen de aluguer. Si ten ou non empregados, por contallea, a idade do titular, incluso o sexo, si pode ou non recibir axudas que están disponibles polas administracións no primeiro, segundo ou terceiro plan de rescate. Plans que nun porcentaxe elevado non dan resposta inmediata ás necesidades reais ou porque os trámites administrativos se demoran e non se resolven. Sabe vostede, señor Rosendo, que o segundo e o primeiro plan de rescate da hostelería o 10% está sin resolver? Mentras tanto,
Os comerciantes pasan os días e o comercio debe facer fronte a campañas agresivas das cadeas e das multinacionais. Debe facer fronte á estacionalidade, ás inclemencias do tempo, á venda online dos grandes que nin siquiera tributan neste país, competindo con produtos low cost fabricados en terceiros países con cun custe medioambiental feroz. Un esforzo titánico e moita moral e tamén moita imaginación para fidelizar ao cliente veciño que xa non é tan fiel como hai anos. Porque mercar a golpe de clic mediante o móvil xa non é rutina, ás veces é vicio nunha sociedade de consumo galopante. Con todo isto cando todo isto ocurre, só queda resistir, especializarse, unir forzas e tentar un esforzo común mediante as asociacións e os centros comerciais abertos. Para iso esta moción, para chegar axudas ás asociacións e aos centros comerciais abertos desta provincia. Polo tanto, non confunda vostede a opinión pública mezclando, como dice o señor Plácido, allos con bugallos, de que estas axudas son para autónomos. Sí, para autónomos indirectamente. Para autónomos e pemes indirectamente. Como decía, sei do que lles falo porque unha que tamén foi comerciante e empresaria, entre outras cousas, e ten experimentado en carne propia o que é formar unha asociación de comerciantes en Xinzo aló polo ano 95 na defensa dos seus intereses, organizando eventos, campañas, formación, dedicándolle moitas horas á causa común. 26 anos despois, señor Rosendo, señor presidente, a loita é moito maior para os que recolleron o testigo en Xinzo fai 2 anos, dos cales cóntanse cos dedos das mans os que quedan daqueles que empezaron no ano 95. Mire, señor presidente, declaracións do ano 2020, Lois Babarro, presidente da Asociación de Jóvenes Empresarios de Ourense. En nuestro caso hemos optado por buscar sinergias entre nosotros y hemos aprendido que estando juntos vamos a llegar más lejos. Aquí entra también la responsabilidad de la ciudadanía. Como no apoyemos al comercio local, a las plazas de abastos y a los productos de proximidad, esta factura de cierres la vamos a pagar todos. Esta situación non é nova, agora está moito máis agravada polos efectos da COVID-19, posto que xa no ano 2019 o comercio de Ourense botaba o peche no mes de febreiro e manifestábase polas rúas. Os comerciantes de Ourense din que se senten desamparados ante a crisis que atravesa o sector de proximidade. Por iso, pecharon as súas portas e convocaron unha movilización para concienciar das súas dificultades. En 8 anos, e estamos falando do 19, pecharon 1000 comercios na provincia e aseguran que se non se toman medidas a cousa irá a peor. Sabe, señor Rosendo, que hoxe pechan 5 comercios cada semana na provincia de Ourense? Un dos seus peores inimigos, aínda que non o único, son as vendas por internet, como decía anteriormente. Medran a un ritmo exponencial cada ano. As últimas cifras falan dunos 3.000 novos clientes dentro da provincia. Un de cada 4 consumidores ourensáns fan os seus pedidos por internet. Isto pasaba no ano 19. Por lo tanto, señoras e señores diputados, nunha provincia na que, segundo os datos do Observatorio Económico Ourensán, a 24 de xullo de 2021, o comercio por menor e o retallo representan nesta provincia o 13,4% da actividade, o dobre que o sector da construcción, que representa un 6,7%, ou da hostelería, que representa un 7,8%. A demanda desta moción non é outra que dar oxígeno económico ás asociacións e aos centros comerciais abertos para a supervivencia dun tecido económico que é de vital importancia para esta provincia. Pode seguir facendo demagoxia porque nós non cuestionamos nin a cantidade das axudas desta casa nin os beneficiarios, por suposto. Ao mellor, o procedemento. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións, señora Lama. Moitas grazas, señor presidente. Cando recibín esta moción, veuseme á mente
unha situación que vivimos no Concello de Xinzo de Limia alá por o mes de abril, creo recordar, o 12 de abril, Comisión Informativa de Facenda, 9:15 da mañán. 2 puntos na orden do día: orzamentos do Concello de Xinzo de Limia, e punto número 2, moción do Partido Popular para que o Concello de Xinzo de Limia, o Grupo de Goberno, reparta a todas as asociacións que pertenecen ao Concello de Xinzo de Limia e non algunhas que iban xa destinadas no propio orzamento. A contestación da alcaldesa e da persoa que está defendendo a moción foron as seguintes palabras textuales según a acta: son as asociacións as que teñen que vir solicitar ao Concello. Esas son as palabras da señora alcaldesa e a persoa que está defendendo esta moción. Polo tanto, se no Concello de Xinzo de Limia creen vostedes que se poden facer as cousas dunha maneira e na Deputación veñen a dar leccións de como hai que facer as cousas de outra maneira, eu penso que vostedes se equivocan. Hai que ser coherentes e manter sempre a mesma liña política, sexa cal sexa, pode ser acertada ou non, ou lle pode gustar máis a uns ou a outros, pero a liña ten que ser sempre acertada, ten que ser sempre a mesma. Polo tanto, como dixen na miña primeira intervención e xa remato, esta moción me parece unha tomadura de pelo e xa entendo que teñen vostedes a súa nota de prensa para poñernos a caer dun burro. Entendo que a veciñanza entenderá perfectamente cal é o obxectivo destas mocións que traen vostedes aquí, que non é para axudar aos autónomos e ás pymes desta provincia, nin aos comerciantes, nin á asociación de comerciantes, senón máis ben para vir facer o seu teatro e o seu estilo de política que dende logo non concorda coa miña visión de política. Moitas gracias e nada máis. Señor Caride, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, os debates políticos teñen sempre dúas perspectivas, a forma e o fondo. Igual que nos gusta os juristas falar do dereito adxectivo procesal e do sustantivo material. Vou prescindir completamente da forma, e o fondo é simplemente o que se pide na parte dispositiva da proposta de acordo, a creación dunha liña de crédito para axudar con subvencións de marketing digital e venta en liña, fidelización e indemnización, pequeno comercio. Isto é supervivencia. Frente ás grandes plataformas como Amazon, ao pequeno comercio non lle queda outra que tratar de conseguir a fidelización e a dinamización do seu produto a través de canles digitais. E evidentemente, se isto se pide, eu non me podo negar, me parece que é necesario. Non sei, desde o punto de vista formal, cal é a teleoloxía desta proposta, pero en calquera caso é unha petición que me parece imprescindible e correcta. Creación dun plan estratégico de comercio de Ourense en colaboración coas asociacións comerciais e centros comerciais abertos da provincia. Tampouco me podo poñer. Como decía antes o compañero do BNG Bernardo Varela, calqueira axuda benvida sexa. Pero ademais estamos tocando dúas teclas importantes, como son a modernización e a posibilidade de, xa non digo competir, porque é unha palabra xa moi grande, pero si por lo menos sobrevivir frente a esas grandes plataformas e as novas tendencias do mercado do século XXI, do mercado tecnolóxico. Por lo tanto, vou apoiar a moción. Grazas. BNG. Eu, se me permiten, nun tono un pouco distendido, voulles decir que vou confesar que quedei epatado, a palabra existe, co que nos trasladou o señor Ojea sobre os taxidermistas. A verdad que me deixou aí nun punto de reflexión que teño que confesalo, señor Ojea. A partir de aí, sinceramente, creo que a moción, como decía o señor Caride, di o que di, podemos estar máis ou menos de acordo. Nós, neste caso, concordamos na necesidade de establecer unha liña de axudas que ao mellor poden ser estas ou outras. Eso, lóxicamente, sería unha decisión do Grupo de Goberno desta Deputación Provincial. Por suposto que compartimos a preocupación que se ten trasladado aquí ao respecto da reducción sustancial do número de pequenas empresas e autónomos que se está a dar na nosa provincia. A ese respecto hai cousas que creemos que se poden facer, accións que se poden facer a nivel local, tamén ás veces por parte dos propios autónomos e comerciantes, que teñen que entender
o novo modelo de negocio que reclama a cidadanía. Non poden permanecer anclados nun sistema que en algúns casos non ten solución de continuidade, e dende logo hai outras accións que tamén é ben certo que non dependen xa deles, senón que dependen incluso xa non desta institución, senón indo máis alá do Estado e por enriba do Estado incluso, dos organismos internacionais de regulación, posto que aínda estamos pendentes. Salía fai uns días unha información sobre a imposición dun imposto xeral para todas as grandes cadeas de comercialización vía internet, pero parece que eso nunca acaba de chegar, porque ao final sempre hai algo que se torce e non se dá levado adiante. Lóxicamente non ten ningún sentido que nun sistema globalizado como que estamos, estas grandes cadeas de distribución vía internet teñan ventaxas fiscais evidentes frente aos pequenos empresarios. Eso é algo que resulta obvio. O que pasa que tamén é certo que esas grandes cadeas de distribución, polo que son e representan, teñen unha gran capacidade de presión sobre os propios gobernos. Ás veces mandan elas máis que os propios estados. A partir de aí, e indo ao cerne da cuestión, a esta moción, dende o bloque que non llevemos ningún problema a respaldala, ao contrario, e entendemos que efectivamente se pode establecer unha liña de axudas desde esta Diputación, que insisto, no que decía ao mellor un pouco o señor Ojea, pois poden ser estas ou outras as que se determinen, pero que non estaría de máis que se estableceran e que foran recoñecibles por todas as entidades deste sector, e que puderan optar a elas dunha forma aberta e con criterios equitativos. E, por lo tanto, vamos a respaldar a moción. Nada máis. Moitas grazas. Grazas. Democracia Ourensana. Armando. Gracias, presidente. Bueno, señor Bernardo, cada un ten as vivencias personais que teñen, e xa lle digo, usted ao mellor non viviu aquela época, pero nos anos 70, que unhos rapaces de 15, 16 anos defenderan que especies que hoxe xa se entenden como amenazadas en peligro de extinción, como zorros, gavilás, milanos, ratoneros comunes, etcétera, etcétera, dicir eso, cando moita xente ainda vivía nas aldeas, o gavilán lle comía os polos, e o zorro lle comía as galiñas, e despois, cando había un sector económico, pois con certa presencia, como eran os taxidermistas, porque en cada televisión había un águila disecada e un zorro, usted en cada casa, a ver, eso é certo. Entonces, claro, que nós, chavales, eu estaba nunha das primeiras, creo que foi a primeira asamblea na que se empezou a constituir a DEGA, no Ourense, aí na que pasa o correxidor, e tamén unha das primeiras carnés da Sociedade Galega de Historia Natural tuve eu. Descolgueime despois enseguida, pero bueno, quer dicir que naquele momento estábamos neso. Entonces, bueno, acordouseme eso, pois porque moitas veces acordouseme que a sociedade a veces non entende que un sector económico vai se ver prexudicado cando se impoñan unhas novas ideas. Volvendo ao tema da moción, eu penso que nese tema as administracións van ter que pensar máis en familias que en sectores económicos. Vai haber que pensar na xente, nas familias, nas persoas, porque hai certos sectores económicos que nos gusta ou non, como acabo de poñer nese exemplo da miña vida persoal, pois que irán desaparecendo, nos guste ou non nos guste, porque a señora Lama falaba da súa experiencia persoal como empresaria. Quen pasou ou quenes pasan por experiencias dese tipo saben que os clientes non son altruistas. Os clientes van ao seu interés. Poden ter algo mellor algunha conducta altruista de comprar cerca para beneficiar ao comerciante como fruto dunha campaña ou de xeito provisional, ou de xeito, pois bueno, coyuntural. Pero a largo plazo, é quen viviu no ámbito privado sabio, a clientela non se casa con ninguén. E vai acabar comprando por internet, vai acabar comprando onde lle é máis barato, vai acabar comprando onde mellor lle beneficia. Entón, isto do altruismo nun sistema económico no que estamos non é realista. O sea, non é realista. Entón, a administración vai ter que axudar as familias, as persoas, como xa fixo, por exemplo, como xa fixemos no caso do COVID ou noutras coyunturas que veñan. Pero o pensar en sectores económicos, en vez de en familias, en persoas, non vai ser solución, porque certos sectores económicos e certos sectores comerciais irán desaparecendo pola propia dinámica da sociedade. Entón, coincidimos
na moción nese sentido, de que as administracións, cada unha dentro do ámbito das súas competencias, van ter que axudar a esas persoas para que, nun plazo dunhos anos, pois as familias, as persoas que viven deso, pois se vayan adaptando. Xa sabemos que moitos destes comercios son persoas que se van xubilando, que os fillos non queren saber do tema, porque tamén ven a realidade do que hai. Entón, sí, tenemos que axudar. Pero tamén sabendo que non é solución, o sea, manteñer na incubadora con respiración asistida das subvencións sectores comerciais que ademais compiten entre sí, porque isto de que os comercios se asocien ten un pouco de paradoxa, porque o comercio é competitivo, o sea, que se asocien para defender os intereses empresas que per se son competitivas entre sí, ten tamén as súas consecuencias. Creación desta clase de organismos coa burocracia que representan, pois a veces tamén non é moi eficaz. Quero dicir, coincidimos que van facer falta axudas a corto ou medio plazo, non pensemos que isto vayan ser panaceas, a largo plazo pois o comercio terá que se defender e adaptarse como sexa, porque esa é a realidade, aquí non hai altruismo que valga por parte dos consumidores, e despois, claro, a falta de detalle, pois nas explicacións, pois por que 500.000 euros, cuáles son esos criterios obxectivos e igualitarios, que sí, en abstracto podemos estar de acordo, pero no concreto cuáles van a ser, porque aquí sí é difícil que non se mediatizasen aspectos políticos ou ideolóxicos. E despois, bueno, a creación do plan estratégico, xa digo, está, como dicía antes, no ámbito privado, meterse nestas cuestións non suele dar desto de crear plans, de plataformas, acórdaseme aquela canción de Serrat, non? Unha plataforma, como era aquelo, un punto de partida sólido e cabal que contribuya a poner los cimientos, etcétera, etcétera. Non suelen dar resultado. Como non nos opeñemos, pois vamos sencillamente a absteñernos, recordar un pouco que a realidade das cousas, dicía a señora Lama que pasou unha temporada sendo comerciante. Eu penso que é un cursillo que debería facer todo o mundo. Todo o mundo debería pasar polo menos uns poucos anos da súa vida con un negocio privado e sabendo pois, o que falaba da estacionalidade, como non se vende o mismo en Navidade que en abril, que ten que aforrar das risas pas choras, esas cousas, non viña nada mal para todos pasar un pouco por eso. Vámonos a esteñer, gracias. Grazas. Grupo Popular, segunda quenda, intervención, señor Fernández. Sí, grazas, señor presidente. Señora Lama, dicía Terencio que cando non se pode lograr o que se quere, mellor cambiar de atitude. Mire, empezou vostede a súa réplica, pedimos o que consideramos oportuno, faltaría máis. Pero, por favor, pedindo que se considera oportuno non quer dicir que recurran e judicializan o que xa se deu e cobrado por los autónomos e comerciantes. Unha cousa non ten que ver coa outra, non cambie vostede de atitude. Fala de pecados capitales e deixo outra vez máis tirar pedras con a man. Dígame cales son os pecados capitales. Eu fago penitencia. Fui sacristán, fago penitencia. Non hai problema ningún, pero dígame cales. Dixos vostede, teño apuntado, abrir as portas dun local custa. Claro que custa, e se custa, e como decía o señor Armando, unha vez que ten aberto un local e custa tanto, como están esos comerciantes que xa teñen cobrado as súas axudas da Diputación e agora vense ca posibilidade, esperemos que non, por culpa do Partido Socialista a nivel provincial, do Grupo Socialista Provincial, de ter que devolvelas? Pois é un gran disgusto, señora Lama. E vostede non fai penitencia. Cerran, entendílle 5 comercios por semana, creo que me dixo, non? Oiga, e vostedes recurren ás axudas que poden ter. Que queren que pechen máis? Porque senón non colle da cabeza das neuronas de ninguén que sigan cerrando. Mire, eu acababa a miña primeira exposición, espero que na segunda, dicía eu, da segunda intervención recoñeza as axudas da Diputación que xa deu e ten comprometidas ao comercio local. Non dixo unha. Creo que nadie ouviu dicir a señora Lama unha. Por que? Porque a descoñece. Porque a señora Lama viu aquí solo con unha moción irónica ou paradóxica para facer o propósito de emenda para redimir os pecados. Vostede descoñece o que deu ata agora porque non o expuxo
unha sola axuda das que deu a Deputación. Pois vou a dicir, non querrá que yo diga de memoria, para iso truxen mandei que me apuntaran todas cronográficamente. 24 de abril de 2020, 8.200.000 euros. Medidas COVID para poñer en marcha novas iniciativas para facer frente á crisis sanitaria, social e económica do COVID na provincia de Ourense. As axudas a autónomos, comercio e pymes, que son máis de 4.000 en toda a provincia de Ourense, son a línea principal da medida. 24 de 4 do 2020, 24 millóns de euros. Plan Activa Ourense con a banca. Pone a disposición de sus beneficiarios diferentes productos financieros diseñados para dar respuesta a las necesidades de las familias, las pymes, los autónomos y las corporaciones locales. Otras finalidades contempladas por el plan son la creación de nuevos negocios, la realización de nuevas inversiones y el fomento de la eficiencia energética y la digitalización. 1 do 5 do 2020, 12.000 euros, acordo co Colexio de Economistas para asesoría a autónomos e PEMES. Aquí iban os colectivos de comercio tamén a asesorarse gratis, gracias a este acordo. 7 do 5 do 2020, 35.000 euros, 3.800 pantallas de protección facial para comercios. 14 do 5 do 2020, 4 millóns de euros, programa de axudas a autónomos e PEMES denunciadas polo Partido Socialista e que continúan denunciadas. E paradóxicamente hoxe veñen a pedir aquí 500.000 euros, cando teñen denunciados 4 millóns de euros. Pero é entendible isto? 25 do 5 do 2020, 450.000 euros, programa Comerción, a través dunha tarxeta de prepago para municipios, para persoas residentes en municipios de menos de 20.000 habitantes da provincia que se encuentren en situación de vulnerabilidad económica derivada del estado de alarma. Es una tarjeta prepago que se podrá utilizar para hacer compras o pagos en comercios locales. 16 do 3 do 2021, 20 millóns de euros, modificaciones de crédito para recuperación económica. 13,5 millones están destinados a suplementos de crédito, a créditos extraordinarios y a gastos de investimento. Todas estas ayudas repercutirán positivamente en los comerciantes locales, ya que van a parar a ayuntamientos. 22 do 6 do 2021, fai uns días, a plataforma de comercio online. Señor Caride, vostede isto tampouco saca. Perdóneme porque senón o diría. O da plataforma online que xa foi pagada. O 31 despois, concretamente en novembro do 2020. Memoria detallada, se quer despois eu deixo aquí, que define o proxecto Plataforma Online Provincial. Isto está pagado xa 2020, 50.000 euros. O comercio local puxo 6.000, en total valeu 56.000. Se benefician 400 comercios, según pueden comprobar onte a tarde, da provincia. Señor Caride, ten que dicir que, bueno, estará a outros asuntos, ou se non se dedica a política profesionalmente, se lle escapou e non sabe o tema. Fala da digitalización, pero, bueno, xa tienen esta ferramenta. A maiores saben, ou deberán sabelo, a señora Elvira non o dixe, polo tanto non o sabe porque mandei que mo dixera. Está en trámite para a Federación de Comercio de Ourense para gastos de funcionamento e proxectos do 2021 30.000 euros. Parte dos gastos son para funcionamento e accións de dinamización. Polo tanto, eu creo que estamos destinando, estamos comprometendo subvencións. Outra cosa é que veña o Grupo Provincial do Partido Socialista a recorrelas e a judicializalas, como ten os 4 millóns actualmente xa cobrados. Polo tanto, señoras e señores, o cinismo non pode ter unha recompensa de 500.000 euros cando teñen recorridos 4 millóns de euros. Eso é cinismo, eso é ironía, e con máis de 4.000 familias da provincia, señora Lama, e xa que vostede ten experiencia do asunto, non se fai, nin deben facelo. Pidan perdón e despois pidan á Diputación todo o que poida por a maiores. Pero xa está pondo de abondo e máis que ninguna outra administración polos recursos que ten, polos presupostos que ten, máis que ninguna outra Diputación de Galicia. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Turno de peche. Elvira Lama, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Home, falar de coherencia por parte de algunha diputada ou diputado, pois ten o seu aquel no momento en que nos atopamos. Gracias ao deputado señor Caride, do grupo non adscrito, gracias ao diputado do BNG,
que entenderon a necesidade desta moción. Outros non a entenderon, non lles interesa porque non lle convén. Vir darlle voltas ao mismo, señor Rosendo Fernández, ao tema da judicialización dunhas axudas que se otorgaron nesta casa e poñer sobre o Grupo Socialista a sospeita de que vamos contra os autónomos, eso é indecente. Porque senón fáleme vostede de que hai de decencia en pactar con quen ten recurrido tamén a compra dun xornal por parte desta institución. Mire, señor Armando, hai sectores económicos, moitos, que se non reciben axudas en momentos puntuais e difíciles non sobreviven. Concretamente, o noso rural, a nosa agricultura e a nosa gandeiría, dende fai moitos anos e non recibira axudas da PAC, onde estarían os nosos agricultores e os nosos gandeiros? Os que non teñen nin idea son vostedes, porque nunca sufriron moitos en carne propia o que é abrir a porta e pechala sin que haxa clientes. Eso é non ter idea do que pasa no comercio e do viacrucis que pasan os autónomos. E me ven a relatar ao señor Rosendo todas as axudas que están disponibles para eles. Non fai falta que me relate, porque teño empresarios e comerciantes na familia e, como lle digo, sufriu en carne propia o que significa ser comerciante ou ser empresaria por máis de 35 anos. Vostedes non teñen nin idea do que puxemos os concellos ou do que estamos poñendo. Deso tampouco teñen nin idea. Pregúntenle aos alcaldes das cabeceiras das comarcas e dos concellos pequenos o que fixeron por os seus comerciantes e por os autónomos. Pregúntello. Porque se quere, eu relátolle o que levamos feito no meu concello. Eximimos da taxa do lixo aos autónomos e aos comerciantes durante este ano. Eso significa máis menos uns 100.000 euros. Este ano, repito, eximimos da taxa das terrazas aos hosteleiros no ano 20 e no ano 21. Alguén paga bastante máis de 1.000 euros pola súa terraza. Eximimos da taxa aos feirantes por poner o seu posto nas feiras quincenais cando non puderon poñerse e exercer a súa actividade. Suspendemos a taxa por licencia de apertura de negocios en Xinzo durante polo menos 2 anos. Para un concello pequeno, eso significan axudas por valor de uns 400 ou 500.000 euros para axudar a un sector. Entonces, leccións de como se distribuyen os fondos, para que e para quen, as xustas. Me consta que outros concellos desta comarca puxeron a mesma cantidade. Se esta institución é o Concello dos Concellos, o que vimos a demandar son 500.000 euros e, señor Armando, a conta é moi fácil. 10 colectivos, asociacións ou centros comerciais abertos, 500.000 euros de axuda, tocan máis ou menos a 50.000 euros. 50.000 euros son 5 campañas concretas, gastos de funcionamento, formación, fidelización, plataformas e todo o que conleva o traballo dunha asociación de comerciantes que, ao mellor, por descoñecemento, non saben o que fan. Por lo tanto, unha cantidade que nós consideramos que podría ser axustada para o momento que vivimos, para as vicisitudes que pasan os comerciantes e os empresarios, e non tendo máis que engadir, simplemente decirlle que esta moción só pretendía ou pretende dar oxígeno a un sector, e poden justificar o seu voto como queiran, señor Rosendo, como queiran, señor presidente. Un non a esta moción é abocar a un sector a pasalas canutas, a seguilas pasando canutas. E só as sinerxias que se crean nas asociacións de comerciantes e nos centros comerciais abertos poden salvar as economías deste sector tan fundamental para a sociedade. E se non, dense un paseo por a rúa Santo Domingo de Ourense ou por esta propia calle Progreso e miren a cantidade de baixos que están baleiros. De momento, nada máis e moitas gracias.
Grazas. Rematado o debate desta moción, vamos a sometela a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada.